Bueno, boas tardes a todas e a todos, eh, benvidos, grazas por estar esta, esta tarde tan calurosa aquí, tedes moitísimo mérito coas máscaras, de verdade que, que tanto a Sabela como a min vos agradecemos que decidida despasar este ratiño con nosco. Queremos darle as grazas a, tamén a Consellería de Normalización Lingüística por esta fantástica iniciativa de entrevistas onde podemos coñecer un pouquiño máis a xente como a Xabela e outros tantos protagonistas que teñen pasado xa e que pasarán polo resto eh, do ciclo. E, bueno, hoxe temos a unha muller, a unha mulleraza, eh, que moitos e moitas de vos xa coñecedes, ela é Xabela Ramil, e querería facer unha pequena eh bueno, un pequeno viaxe pola súa vida, non sin antes contarvos que eu son Patricia Armida, que tamén son unha muller que está vencellada á industria musical e que ten especial relación ademais con Pontevedra porque traballo con artistas de aquí, con proxectos de aquí, e que eh casualmente eh a pesar de que parece que foi así, mmm, pois a verdade é que ten detrás unha historia. coñecín a Sabela fai cuestión de un mes eh, por, por motivos dos que estamos a falar, non por cousas que, que nos van xurdindo nessas industrias musicais que ás veces pois hai que afrontar e confrontar. Como vos decía, Sabela Ramil é unha das mulleres que irrumpiu con máis forza no panorama musical galego da quenda do 93, é nada en Adán Ourol, Ainda que xa se mudou moi xo enciña as pontes de García Rodríguez. A súa paixón pola música xa nos contará, creo que vende moi atrás, ela xa de pequeniña bailaba e cantaba, e eh, xa tiña tan claro que iba por aí que dirixiu os seus estudos cara, cara a música. Ela ten o grado medio de clarinete, verdade? Uh -huh. E fixo terapia ocupacional especializándose con un máster en musicoterapia, que logo nos contará un pouquiño en que consiste o seu traballo. Se a coñecemos todos, probablemente non sexa por todo isto, que non é menos meritorio, pero no 2018 ingresa nun concurso que se chama Operación Triunfo, onde chama a atención polo seu bo facer, polo seu saber estar e polo seu carisma, que foi pouco a pouco ensinándonos, pero sobre todo por defender a nosa lingua e o noso patrimonio musical. Un ano máis tarde, no 2019, saca o seu primeiro traballo discográfico chamado Despedida, apadrinado por Universal Music, onde emprega indistintamente galego e castelán como a linguas de expresión. Sabela, vamos a empezar dende o principio. Veña. Como recibiu as pontes a esa familia recén chegada de Urol? Pois ben, a verdade é que nunca nos eh, fomos de Urol, porque sempre vivimos eh, nos dous lugares en realidade, pero ao final ali é donde, no, donde faigo as miñas amizades, donde vou medrando, donde comezo a estudar música. Así que diría que moi ben porque me deu sobre todo esa parte da música, porque igual además formei me ali e formei parte da banda de música moitísimos anos. Hai mogollón de, de agrupacións ali que me deron pues, moitas das bases que pois pues, coa coas que, que eu fun despois saindo adiante ao longo da vida. E esa Sabela pequena que bailaba e que cantaba Que era o que bailaba e o que cantaba? De todo, de todo Está ni mi irmán pode xe dicir perfectamente A ver, o con que nos deleitabas? Cantaba copla, cantaba muñeiras Cantaba la oreja de Van Gogh Cantaba de todo, eu facía de todo Que referentes galegos tiñas por aquel entón? Por aquel entón eh, Sobre todo eu Creo que un Dos eixos fundamentais era Berrugueto Sempre fun non sei, eh, tamén luar na lubre, pero se cada se cadra a min como que me chamaba máis a atención berrugueto desde dende pequeniña e eh, eh, por aí tiraban. E e se a esa Sabela que cantaba e que bailaba e que se expresaba lle dixeran que hoxe en día iba a estar onde está, que pensaría que la Sabela? Bueno, eh, supoño que pensaría, e como chegaría eu hasta ali? <laughs> pero, Pero sí, a ver, que sabes que pasa? Que antes sí que é certo que pensaba moito no futuro Pois eh, onde estarei daqui a cinco anos Ou que farei, no? ou plantexar así E agora dende que fun a OT É como, bueno, imos facendo E vamos, sabes, imos a ver onde nos leva a vida Muda, non? Esa perspectiva sí. tan a longo plazo Para, para convertirse nunha perspectiva a curto plazo Sí, sí porque ao final dime conta de que O sea, proxectaba e proxectaba futuro, pero que, sabes, moitas veces eh, nunca pasaba iso, entón, pois, cambiei. Ti tiñas claro xa que o teu mundo estaba na música, dende pequena, como decías, estabas, bueno, involucrates na banda, que é unha actividade que se hai algún de vos aquí que pertence, pois, exixe moito sacrificio, moito ensayo, moito tirar dos papás, de levame aquí, sí. levame lá. eh, fixeches clarinete, estudiaches eh, musicoterapia, eh, que leva unha rapaza con tanta bagaxe musical de repente un día despertarse e decir «Voume apuntar a un concurso de música? Eh, a ver, en verdade eu sempre dixen ahora dicir isto vai quedar mal, pero bueno <laughs> sempre dixen que porque sí que é certo que moitos amigos e amigos me dicían eh, joa, por que non te presentas a algún concurso da tele? Tal? eu sempre dicía no, a tele non é pa min eh, nin de coña tal eh, un día perso unha compañeira mmm, que, se, que se presentar porque quería probar a experiencia, etc. Dixome que por que non a acompañaba. Eh, pero claro, para acompañala tiña que eu presentarme tamén porque senón esperaría fora horas e horas e horas mmm, o sea, facendo nada. E dixen, bueno, vale, pois pues veña, vou, eh, canto ali, pero sen ninguna pretensión de pasar o día, vou cantar ali, eh, volvo ao meu traballo, que era o que tiña sempre. O que ocorreu foi que mm, fomos pasando as fases e dixen, vale, creo que isto está sendo un pouco <laughs> se <complicada>. máis serio. Esta se ve complicando, non sei a ver que decido. Pero, pero bueno, claro, a ver, ao final era unha oportunidade que se me presentaba que era ou agora ou nunca, en realidade porque non tiña pretensión, sabes, de, de presentarme a outro programa ou O non foi intencionado, digamos, foi un pouco no. casuística destas de de situacións nas que a vida ás veces eh, colócate. Eh, chamoume moito a atención durante o teu paso pola academia, bueno, a tua frescura, non? Quizáis non tanto cando estabas diante da cámara, que eras máis comedida e tiñas esa, esa plomo e ese peso, pero si sí esa, esa, ese ramalazo que te salía cando estabas non fora de cámara, porque supoño que era desconscientes en todo momento de sí. que estaba sendo grabados. E a mí o que, chama, o que me chamou especialmente a te atención e o que chamou especialmente a atención de foi un día que me chama Fran Belo, baixista de Herdeiros da Cruz e me dice, tía, no te lo vas a creer e eu, pero que pasou? hai unha rapaza que se chama Sabela que empezou a cantar a grito pelado quero josar <laughs> Pero a grito pelado, dixo, espera un momento que cho mando que o gravei co móvil. E cando me manda, a verdade, bueno, eu seguía o programa, pero tampouco veía as, as eh, bueno, os sí, espazos, sí, os todo, 24 sí. horas para mí non son, teño moito que facer. E sí que me chamou moita atención a decir, pero quen é esta rapaza cantando todo o grito, quero josar, que grupos de hoxe en día eh, poden facer que Isabela bote a cantar un día mentre mentras se ducha? un montón, eh, de verdade, que a min encanta, a parte que ese, ese momento que o, oh, oh, gracioso é que despois cando me encontrei con Heredeiros da Cruz eh, no lugar, como non eh, claro, recordarome iso, eu non era consciente de, cando, o sea, de cando fixera eso eh, sea, non me acordaba cando cantara iso na academia, en realidad despois busquei e non dixen, ah, vale, pois sí sí que sucedeu, pero... Pero eso, mm, non sei, pásame con moitos grupos heredeiros en concreto que mmm, A ver, non sei se para os que estades aquí, pero para min eh si que foi como un referente aí forte de festivais, de mogollón de de experiencias, non? Que sempre estaban aí eh pois pues, dache como ese ese momento, non? De quitarche todo e eh, veña o que o que sexa. Entón, pois bueno. Bueno, e que eu son a manager de Lederos da Cruz, entón a, aquí queda e queda esta xente por testigo que vas a ter que subir a Cantar sí, un día sí. o quero gozar con Grego da Cruz. Sempre metes no luar, además, entonces iso xa é. Pois pues, non, pero o luar ao lado de Patricia Armida é <laughs> eh, moi blandiño, eu son implacable, así que queda así. Algún outro grupo que che guste de galego, sabe la actual. algún outro grupo gusta moito Baiuca, Aparte teño moi boa relación con ele, a verdade es que me Ten unha proposta moi interesante. Si, de sí, moito que fai. Eh, é eh, bueno eso que que siga indagando, que siga renovando. Mola mes grupos sobre todo que Agora hai máis máis diversidade de estilos, eu creo, non? Uh, utilizando, empregando galego. Eh, e tamén están Berto que son dous rapaces eh super guais que que bueno, o sea, que eu penso que, o sea, está guai, non? Porque dá como outra vida aí e... Sí, hai outras, parece que eh, ata o de agora, o mellor, eh, se marcou máis a música que se facía cantando en galego, salvo excepcións mm. como Oredeiros da Cruz, que levan, pois, a 27 sí. anos, eh, máis marcada a música tradicional ou a música fol, non? Pero sí que é certo sí, que... Sí, pois moito en rock tamén, tamén sí. había unha vertente aí, pero bueno, sí que, ao mellor, había algún proxecto, pero... Non, como que agora están nacendo máis de... E teñen máis visibilidade tamén, non? A parte fácil. que sí que, que é certo que parece que hai como unha especie de... de de, de, de novas xeracións, eh, como a vos, por exemplo, que están exixindo eh, outro tipo de música alternativa que se escape Total. un pouco dos circuitos comerciais e que nos aporten algo máis. Non? E a verdade é que aí, nese senso, a, a xente que, que ten conciencia do uso da lingua está empregando a lingua como, como Exacto. vehículo de expresión que é superinteresante. Eh, pero ti non te quedas atrás, porque sempre que estiveches no, na casilla de salida con pe casi fora, mm. sempre salían esas cancións cantadas en galego Benditas feridas de Rosa Cedrón, Negro Carabel, bueno, a min no no meu no meu na miña memoria tamén me ven Rosa Cedrón, sí, pero bueno, é sí. un tema que foi cantada por moita xente e y tristras de márfol, non? Pero o que me chamou moita atención foi que mentres en Galicia, así que se loaba a túa aposta polo galego, eh ese che, bueno, calificou como a nova heroína do pop en galego, eh a salvación do galeguismo de a nivel nacional pasaba desapercibido, non? E o teu compañeiro, Miquel, si que cada vez que cantaba un tema en catalán, que bueno, un polo menos cantou, non sei se si dous, pero si lembro sí, un, ver, creo que un, un, creo que un. Lembro ver na, na, na prensa como calificaban casi de heroe, non? Por que esta diferencia? Por que este este paradigma que parece que se repite sí. día tras día? Eu tamén me preguntaba, de feito, falávamolo, no, dentro da academia porque a ver, ali non tiñamos Eh, obviamente ninguna información de fora, pero ti cando ibas á gala, e a xente, encima, claro, estábamos en Cataluña, obviamente, iba, iba a ocorrer eso, non? Pero, pero, bueno, a ver, eh, eu penso que agora mesmo Cataluña está aí no foco principal, non? Entón, pois, non sei, sempre, eu penso que aquí como que pasou un pouco iso sempre, non? Que sempre nos quedamos como aí nun segundo plano, e agora creo que tamén é importante que nós nos poñamos en primeiro plano, nos mesmas, e nos mesmos, sabes? Non mm, eso, non deixar que os outros vayan decidindo sobre se temos que estar en primeiro plano ou non, senón non nos poñernos neste primeiro plano. E que se sinte de todos os xeitos, independientemente de que non fose y, eh, reconhecido co igual mérito, eh, co feito de, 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 de traspasar a, a, liña non e volver a casilla de quedarse cantando temas en galegos. Como, como se sentiu esa Sabela que despois de defender un Benditas Feridas volveu ao concurso? Eh, a ver, certo é que todo isto eu foi no analizando despois, unha vez saín porque dentro non era consciente realmente do que estaba sucedendo, pero pero bueno, era, era como entre comiñas, pero unha unha partida ganada, non? Porque dicir, con isto tamén se pode, sabes? Non, non, o sea, hai moita diversidade e eh, e incluso dentro da música que se canta en galego e que dicíaste antes, non hai unha soa música, o sea, o galego non implica facer unha soa música. Que iso como que, sabes, fora a veces pensan, pensan así, en plan Si, sí, bueno, hai moitos hándicaps, non? Como claro. España, toros, o lé, pois pues, Galicia, Exactamente. folclore Exactamente. galego. todos os estereotipos. Hai lalelo. Exactamente, total. É que me fai gracia. Gaitas, solo gaitas. Eh... Sí, estou me lembrando da, da a primeira vez que Rosa Cedrón fixe un concerto en solitario e estrenou o seu disco no teatro principal, eh, o titular da crítica, que por certo era nefasta, o sea, era mala, non mala non me malinterpretedes, non mala de que fora era malavada claro. era eh, a sofisticación do Aila Lelo Ostres, entón, parece pareceu nos tan mal, tan mal, tan mal decir, jolín, como se pode chegar a este punto non de, de, de pretender eh, pois prácticamente denigrar a tradición deste xeito non? Totalmente. e supoño que será un pouco o teu sentimento de, de, de orgullo o dicir que tamén co galego podes presentarte a unha situación límite onde estás Total. exposta a a sair do concurso e de repente gañar, non? Sí, porque además, eh, Cando tes unha situación así, normalmente todos seguimos adiante por algo específico, non, que nos caracteriza, etcétera, e en ese caso, pois pues, era toda esa, ¿no? esa cultura que tiña eu detrás musical, que pois pues, foi o que me fixo seguramente, sabes, quedarme ali. Si sí, porque eh, lin algunhas entrevistas que ti eh, preferías o mellor non ter eh, pois pues eh, unha voz tan diferencial como unha personalidade que sí que che distinga dos demais, non? Para ti é unha cuestión importante. E o mellor o galego neste caso e a cultura galega, a música galega é o teu potencial. Si, sí, eh, ao final eu bebín moitísimos anos eh, agora porque xa temos eso, moitísimas plataformas en moitos lugares onde escoitar música pero, pero ao final no entorno donde, onde un nace onde un vai aprendendo e medrando pois pues é onde colle se cadra, non? Esas primeiras mm, vertentes de onde vai a beber despois. E eh, para min sí si que é o que distí, é algo importante, sobre todo que, que no proxecto non haxa algo como que o identifique, para que... Eu penso que iso tamén é moito máis eh, sinxelo para a xente que os escoita ou xente que, que o ve, pois que hai algo que identifica esa persoa, ese artista en concreto. Mira, non me podo creer que no equipo de Operación Triunfo non houvese ningún galego. Xa, non había Como... En ningunha parte, en ningún cámara, ningún, nin, ningún galego, que estamos en todas partes. Eh, había un galego, por ah, suposto, claro. sí, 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 Javi, sí sí, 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 había un galego. Había máis un, había outra de Viveiro, e que despois, claro, ao principio non, non os coñecía, porque claro. non podíamos falar ni nada, só nos coñecimos na festa final de, do programa. Pero, pero sí, de unos pa moitos a noite, sí, sí. sí ¿no? o sea, sabedes que cando hai unha comunidade de galegos, a festa sí, está sí, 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 asegurada. Sí. Despois do teu paso, donde quedaches nun estupendísimo carto posto que parece eh, moitas veces que esquecemos que chegar ata tan lonxe é eh, moi significativo nun concurso deste tamaño, eh, viu en riba de ti un torrente, non, Sabela? Sí, a ver, nese momento demasiado para min. Eh, certo é eh, que tomei a decisión de dicir, bueno, eh, vas a xestionar e vivilo como podas, porque non sabes realmente, nunca viviches isto, eh, non sabes como, como, bueno, como vas a reaccionar, non? E eh, vivino guai, o sea, vivino ben, porque ao final tes 15 persoas máis que viviron o mesmo, prácticamente, inda que algúns saíran antes, outros despois, todos temos esa mesma sensación, e, e despois a oportunidade que eu creo máis grande foi ter unha xira índole con todos os meus compañeros, que son unha produción moi grande, que non sei se algún día volver a ocurrir, mmm, costa me imaginarlo, <laughs> no? <risas> así de primeiras, entón digo, son unha sorte moi grande. E a xente cando se chegaba a ti nesas promocións ou neses concertos, nesas firmas, había moita xente que se chegaba en galego a decirte, ei, Isabela, eu son da terra... Sí, eh, é curioso porque nas primeiras firmas, cando era o disco este de OT e tal, eh, xa chegaban, eso, moitas, sobre todo moita xente nova, como que, que non falaba galego, que non se atrevía moito a falar galego, entón dicíame iso, non? Que que jo, oh, pues vou falar máis galego tal, porque gracias. Que bonito. A ti... Claro. E digo, claro. Que guai. Sí, a verdade é que é algo bastante impactante, non? Para ti, que veña alguén e sí. que ti es un referente, porque ti por que crees que a xente non se atreve a falar o galego? Que lle dirías a esa xente, Sabela? F non, o sea, se, a min costa de creelo, pero sí que é certo que eu, no, no primeiro cole que estiven eu, eh, ninguén o sea, é que eu penso que ninguén Nas ou se ninguén, si, sí, falaba galego, no primeiro cole que estuve en. eh, entón, claro mm, tes un grupo tan grande de iguais que non falan galego e ti na tua casa falalo, cos, coa familia falalo, pero ali sintes un pouco pues eso, a presión de grupo, basicamente, sen máis. Despois cambiéme a outro que xa había máis diversidade, entón foi como, ah, vale, que... Que, aquí que tamén se pode e non ¿no? pasa nada. Entón entendo que o millor tamén, pues eso, um, por entorno, vai estar acomodando a unha situación que tives eh, natural ou normal e eh, que realmente non, non ten por que ser, non? Entón, supoño que ese medo de dar o primeiro paso porque non sabes eh, pois se algo que estás facendo ben, pero eu penso que cantos máis e faremos mellor e aparte mm, sendo daqui. De despois desta xira, despois desta, desta, deste tute que vos meteche des todos os compañeros antes de definir estas carreiras en solitario, ti lanzaste eh, sacas un disco eh, un disco moi personal, un disco que bueno, supoño que todos os que estades aquí seguro que xa os coitaxe de centos de miles de veces eh, un disco que eh, sale con un single de presentación en galego hmm. por qué? Pois pues mira, eh, por qué? O sea, eu dixeno tamén nas entrevistas durante o disco, O sea, tema que meto no disco porque realmente vale a pena a nivel xeral, é dicir, musicalmente eh, e de lingua tamén, pero que non lle dou tanta importancia nese sentido, porque para min, o que digo, é natural, entón eu digo, se si este tema vale a nivel musical, a nivel de producción, etc., vai a ir dentro. Eh, pero foi curioso con Despedida, porque estaba Nai tamén en galego, mm -hmm. non? E cando fixemos o, pois, a mítica reunión para escoitar todos os temas finales que iban a ir, que iban a ir no disco, eh, houve unha persoa que dixo, bueno, nai, a verdade é que mola moito, pero claro, en galego, tal, eu prefiero despedida. <laughs> Dixen, pero eh, despedida está en galego. Ah, en serio? O sea, o sea, es foi como, mm, non me dará conta, que, porque prima o, o musical, non? Aí está como o que eu penso, que o que quero tratar de lograr, eu penso tamén agora nos seguintes traballos, non? que, que realmente o que importe é a música, e coa música vai ligado ao idioma, porque o idioma ten unha sonoridade concreta que vai ligada a todas as melodías que faz, a todas eh, as, as armonías que faz, entón, eh, para min, pues, foi bastante, bastante evidente, porque era como, vale, esta musicalmente funciona guai porque este tío, sabes, non estaba nin pendente de... de daba igual, sabes, a lingua, cando que no outro non. Pero claro, porque nai tamén ten un sonido moito máis característico, sabes, de Galicia, xa sí. se entende mellor aquí que, que, que fora, non? Eh, entón, pois, eh, non sei de que estábamos falando xa. Estábamos falando que por que te aventuras a lanzarte con un single en galego si realmente é un lanzamento a nivel nacional. Porque é que volvemos ao mesmo. Para min, eh, se o tema o vale, vale o en galego tamén. O sea, me refiero... Eh, Non sei, é que iso? Eh, despedida para min valía 100% a nivel de sonido, a nivel de produción, eh, sair con iso. Eh, en galego, o sea, para min non era un impedimento sair en galego, De feito, amosouse que non foi ningún impedimento, claro. non? Porque o, o tema eh foi eh, o primeiro single, pero mm, serviu como tarxeta de presentación, era bastante representativa dese crisol que nos podíamos atopar dentro do disco, non? Claro, que eu penso que tamén a, a veces non facemos cousas porque pensamos demasiado, a verse non vai funcionar ben, por non sei que. Hai moitísimos factores ademais que que fan que un tema funcione e que non funcione. Eh moitos. Entón, mm, non sei, como algo que, que, que eu sentía, non? Que ese tema tiña que sair. E que tamén para mi é algo difícil de explicar, porque cando sinto que un tema, sabes, é 100% que, que... Porque, claro, se, se eu sinto que é 100%, realmente despois, se non funciona de todo ben, non me vai importar tanto se si xa dudaba co tema, bueno, si pero xa no ten, Iso moi, <laughs> ten moito que ver, Sabela, ao final co con precisamente co que estamos intentando transmitir respecto de ti, non? O sea, eh, a lingua é simplemente un vehículo, non ten por que ser nada máis e para ti é algo natural pero sin embargo facíame moita gracia que leía documentándome un pouco para facer a entrevista que che preguntaba nunha entrevista en 20 minutos se mal non lembro que mm, si non che increparan na discográfica por ter temas en galegos, non? En galego, perdón, e eu pregunto, e se si fosen todos? Ti crees que realmente podería haber un disco de Xabela Ramilón de todos os os temas, perdón, fosen en galego? o sea, eu 100% sí, 100% sí. Eh, que pasa? Claro, a nivel de discográficas depende no equipo que te atopes eh como entendan o teu proxecto. Eh, eu se cadra, o tiven máis fácil porque sempre foi a miña carta de presentación. O sea, sempre foi, eu teño a isto, o sea, isto, sabes? É o que son eu. Entón claro, eh eles eh non sei se si ben ou por mal, pero sabían que se si quitaban eso non iba a ser eu, non iba a ser un proxecto, sabes que 100% representase a Sabela. Non sei, sabes, se cadra si saída de outro xeito como pasaría. Pero pero bueno, que si sei e que creo que se fose 100% galego ia ter máis problemas, seguramente, de primeiras. Quizais o mellor por equipo tamén... onde me atopar. Claro, tamén claro. estamos falando eh de que Sabela sacou este disco con Universal Music, que é unha multinacional, que ten Exacto. extensión en en prácticamente todo o mundo e quizás si sí que fose eh máis problemático a pesar de que sigo sin entender por que non se emprega ese factor distintivo como unha potenciación. Non a mí se me ocorren Eu penso sen... que tamén por onde viña, porque veño de OT. Cham. Porque é sí, unha é un arma de doble filo, o sea, pode estar guai, pero a veces mmm, tamén che pon un peso encima que se cadra para a túa carreira, a veces, non? Depende por onde a queiras levar. Creo que se, se viñera do outro lado, seguramente, sabes, porque xa sería ese o cambio. Sí, porque eu estou pensando, por exemplo, en xente como xa incluso con, con un factor eh, no, no noso, na nosa tradición máis forte, como Mercedes Peón, que é unha muller mm. que xira absolutamente por todo o mundo, non que mestura, bueno, tradición máis con electrónica, quizáis, pero bueno, que, que, que nunca foi o galego un impedimento para ir a tocar no, a, a países de, de distintos mundos. e no, que, non, porque ademais eh, eu teño un mogollón de de seguimento fora de Galicia. O sea, sabes, non, eu canto en galego, eu falo en galego nas minhas redes sociais moitas veces, E non... Notas diferencia nas escoitas de Spotify, por exemplo, entre os temas en galego e os temas en castelán? Eh, si, sí. bueno, eh, se cadra en Nai. Despedida, se che digo, é eh, universal, o sea, é como que da igual, pero Nai si, sí, porque... Pero entendo, vale, porque o sonido é moito, mo máis específico. Eh, non solamente estás metida nunha no, no desarrollo da túa carreira, eh Hai máis temas xa por aí, Isabela? Estás empezando a compoñer ou temos que esperar un poquinho sí, todavía? Sí, no, hai un tema máis que 100%. O que, que falábamos antes con despedida, <laughs> hai un tema que 100% ten que sair. O que pasa que agora vento este de, de grabación, producción, videoclip, etc. Entón, eh, pois non sei cando poderá sair, pero bueno, tamén con todo isto como se complica Eso era o que che a preguntar, era o que che a preguntar, <laughs> como estás vivindo ti que parece que non o preguntamos si hoxe en día é obrigado, como sí. estás vivindo ti a COVID-19. Sí, bueno, a ver, este verán pois pues, parado, non? Pero parado no sentido de, de directos, etc. Obviamente parado non estou, eh, sigo compoñendo, eh, pensando pois pues, eso, a medio prazo como podemos organizar para seguir sacando cousas, porque porque claro, ao final se non hai directo e non sigues alimentando, pois queda aí un vacío, non, un pouco triste que non vale. Pero parada, parada non estás. Non, non. Ti agora mesmo estás facendo radio, que Ai, eu nunca me esperaba tal, cosa. eh, de Xabela. Eu cando a escoitei por primeira vez, dixen, "Ostras, sabedes que ten un, un espazo dentro de Galicia por diante na Radio Galega." como que esa faceta de periodista radiofónica, pues a ver, mira, contanos Mira, con Novoa, eh, eh, que é amor, ademais é eh amor, é amor, eh amor. <laughs> entón, claro, pide-te algo e dixe, ai, claro A mí xa me liou, eh? ¿Ves? Eu xa estuve un ano falando dos festivais máis guais de toda Galicia, ¿Ves? cada fin de semana salía eu aí recomendando, e bueno, foi horroroso porque me chamaba todo Dios, tía, por favor, fala do meu festival eu non puedo, teño 15 minutos non me dá tempo pues, pero sí, sí Kiko é un, é un periodista que está, ademais, moi implicado e sí, moi sí, ben sellado sí, sí. coa música, sempre que o chamas para decir a ver Kiko, que teño aí un disco novo, quero presentalo, enseguida che di nada, entrevistamos aí sí, a tope, encantador. verdad? Si, sí. pois pues, a ver, a mí a radio é un medio que me, que me gusta moito, que me acompaña no meu día a día de xeito habitual eh, Bueno, ao principio, certo é que dixen, madre mía, a ver si dof, no, se podo facer isto Pero, pero bueno, está me gustando. Cada día vou mellorando un pouco, porque non, ojo, non é fácil, o sea, é moi complicado. A, a, voz de radio, non, de transmitir, de... porque claro, pérdese, o sea, todo o xesto, toda a mirada, pérdense moitas cousas, entón, pero bueno, vai me axudar tamén para para min, sabes, artísticamente a nivel vocal tamén de como focar, como saber transmitir. E a saber a terapeuta. E a saber a terapeuta está un pouquiño apagada no? a ver, sempre está, sempre está activa porque é algo que a mí me, me encanta, o sea, eu cando cando entrei ote, o sea, cando fixen o casting que seguía pasando fases eh, Veí, veías que eso non teña claro, no, no claro. control, no? <laughs> que non tiña control Entón, eh, claro, unha vez que pasas fase xa dicía, bueno, pues ahora quero pasar, sabes? Unha vez que estou xa, xa... Xa, que estamos. Claro. Eh, entón dicía, bueno, realmente si entro guai, pero si non entro tamén porque eu o sea, encantábame o meu traballo, sigue me encantando, e se poido, pois pues, volverei a ele en algún momento. Agora non, porque non é un bom momento, pero, pero sí. Porque vale, aprendo y moi. E contanos, por favor, que eu sí que sei, porque aparte teño unha moi boa amiga que tamén o fixo, pero contanos que é eso da musicoterapia. Bueno, é complicado contar que é a psicoterapia porque resumir un proceso terapéutico en un minuto é algo imposible. Pero, pero bueno, Básicamente, tú vas a un terapeuta, vas a un psicólogo, ellos utilizan otro tipo de herramientas, nos utilizamos a música. Eh, pero non a música, non é isto de vou che a música para que te relaxes, non, iso non é musicoterapia. Iso poñes música para que te relaxes. Eso son os, os psicólogos argentinos, sobre todo, non? Os, sí, os, eh, os que che poñen esas cintas de relaxes e ti histérico sí, sí. Claro, pois pues aquí si sí que é certo que chega moito como esa mensaxe, non, de musicoterapia, pois pues eso, porque hai tamén moitas listas en Spotify que poñen musicoterapia e eh, eh, non. Pero, pero bueno, é eh, empregar o, a música con todo o que conleva, en sons, en directo, en improvisación, todo o que conleva clínicamente para, pues para mellorar eh, a tua calidad de vida, pues, según os objetivos. E que, xa te digo, eu, por exemplo, traballaba en saúde mental, pero con, con persoas con autismo ou en residencias, dependendo un pouco do ámbito, non, e da persoa. Empregase dun xeito claro, ou Claro, vas traballando unhas cousas E, e ti que estás tan ligada, bueno, pues, eh, a, a parte a nosa contorna educativa, formativa, terapeuta, ti crees que, que o galego está presente na nosa contorna o suficiente con suficiente forza como para seguir sendo eh, todo isto un vehículo de transmisión cara aos nosos fillos? Eh, claro, Que che digo, na miña contorna, si sí. Na contorna xeral, agora mesmo mm, Pois non o sei, a verdade mm, Non o sei Pero certo é que ainda hai iso de eh, Xente, non, así máis adulta, máis maior Que para falar xos nenos e falan castelán eh, Xírase e eh, falan galego, non? Que é algo que eu non lograrei comprender nunca Porque claro, aí é un xesto mm, Bastante feo, ademais, non? A nivel, sí. o sea, para a cultura Para todo o que supón Eh... O idioma e a cultura, en xeral, penso eu. Entón, bueno, por esa parte creo que poderíamos facer, non, cambiar xestos así como que que, que animasen a falalo porque despois pasa o que me pasou a mi tamén que no cole, pois non se fala e como encima mamá ou papá cambian, sabes, para o castelán debe ser que o galego pues, pois, tampouco, sabes? Da, da, como esa imaxe, entón... Sí, ou eso que nos comentabas, non? De, de que se te achegue alguén e que non arranque en galego pois pues, por vergoña ou o mellor incluso porque non ten o dominio suficiente, non? Da lingua. Total. Eh, eu iso sí que antes, cando era máis, máis pequena, se cadra facía o tamén, sabes? De, de iba por aí, e eh, pois, pues, comezaba a falar en castelán. Até que un día dixen, eh, que tontería. No, sí, pero xa é si, Sí, cando era máis pequeniña, eh, pois pues eso, rapaz, eu sei, 14 anos ou así, sí que me pasaba, sí que me pasaba iso. Despois, claro, vas te dando conta e dís, eh, o sea, non porque se, se non entende o galego, pois pues xa mo dirá. Sabes, non... O sea, porque en realidad eu falaba habitualmente galego, o sea, cos, cos meus amigos, cos minhas amigas, coa miña familia... Eh, e a tua lingua normalmente sí, o galego Si, sí, o sea, falo normalmente en galego Eh, e incluso eso, teño, o sea, teño compañeiros que non que non falan galego, non? E que pouco a pouco tamén se deteron conta de, jo, en plan, teño un idioma aí, sabes, que además estudei, no Que además sei falalo e non o, e non o emprego. Entón. A mí pasou moi revés, eh? o sea, eu fun desa xeneración, como decías ti, a mí pasábame que eu creíme prácticamente cos meus avós, e eh, os meus avós, cando viñan os meus pais, falaban cos meus pais en galego, pero cando me falaban a min, Falábame en, en castelán. castelán. Igual que, por exemplo, cando íbamos... Bueno, nos decíamos... Eu son de Vigo, non? Entón, eu, eu vivía nunha zona rural de Vigo, entón decíamos baixar a Vigo, como se si fuera Nueva York. <laughs> entón, cando baixábamos a Vigo, eh, e íbamos, eu que sei, ao campo corti inglés, ou calquera establecemento grande, o meu avó mal empregaba o castelán, porque que realmente non o sabía falar, non era a súa lingua día sí, a día, non? No? E a min pasoume pois pues, un pouco, eh, o que lle pasou a esa se sabe la pequena tamén, non? Chegar un día e decir, a ver, que pasa aquí? Estás sí. falando entre vos en galego? Eu estou unho escoitando e eu eh, calqueira, bueno, como calqueira nena, non? Que está na mesa calada e escoitas conversas e de repente dixen, xa está ben, non me fale máis por favor en castelán, que eu entendo que me estás dicindo e claro. quero falalo, quero compartilo, porque logo hai ese outro ámbito, non? De que pretendemos que os nenos estuden o galego nas aulas e que estuden un galego correcto que o meu, dende logo, non é o, o máis normativo do mundo, non? Pero logo nas casas non apoiamos esa iniciativa. Total, é que, aparte que, eu que dix, ti, ti dende pequena, vas eh, escoitando iso todo o tempo, entón, claro, a mente, o sea, eu imagino non ser esa mente nese momento e eh, volvo me o sea claro, é como, e unha, bueno que eu era pro xabarín, entón tiña aí sí. sabes, ese apoio, non sei agora se, se hai, non sei se se sigue facendo. Hai xabarín. Alguén sabe si, sí, o sea, hai xabarín, xabarín, pero, no pero si hai xabarín, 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 claro. claro. Antes xabarín tiña unha movida que flipas, porque Hai xabarín, pero felicita o cumpleaños, o xabarín. Si, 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 eu creo que si, sí. pero antes había programa, o sea, había claro, había sí, cachos sí. de programa, había videoclips de grupos, ah. siga vendo videoclips de grupos galegos, e que me dirixo a ti porque lo sabes todo. A sí, ver, contanos. hai, hai, si Claro, antes, a ver, Heredeiros da Cruz, Diplomáticos claro. de Monte Alto, todos estos grupos... Eh... E eh... que claro, como eu non iba a cantar, eu quero josar. O sea, si eu medrei... Eu cantaba churras, churras. A ver, eu, eu, no, no eh, Heredeiros da Cruz sacou fai pouco libro polo 25 aniversario e o escritor quixo entrevistarme a min, non? A ver como era a experiencia de ser unha rapaza, manager de Heredeiros da Cruz e tal, e dixen, a mellor anécdota de todas non é, non é ser a, a manager de Heredeiros da Cruz. A mellor anécdota da miña vida con Heredeiros da Cruz foi que eu rompín o altavoz da tele Grunding Que, que, bueno, aquilo costara un pastón da caña que lle metín para bailar churras, churras. O sea, caeu-me unha que vamos, non? Me, me, meu pai se lle dis da Cruz, leño un sarpullido. De feito cando lle dixen, "Papá, papá, vou a traballar co heredeiros da Cruz", casi morre, Porque casi lle dá un ataque. Pero claro, ese referentes que había antes sí que é certo, non? O que diste, antes a Barantiña outra composición totalmente claro. diferente, había outra forma de pensar en transmitir esa esa lingua viva aos nenos, pero sí que noto eh eu que son nai particularmente que ainda que no colexio moitas veces se fai o esforzo incluso de dar as clases todas en galego, logo vexo a a papás e mamás que non empregan o galego nunca. Claro. Non que mensaxe lle poderíamos dar, Xabela, a esta xente? Bueno, eu penso que, o sea, o mensaxe que eu leo por bandeira é a diversidade, o sea, canta máis diversidade teñamos eh mellor, e despois que cando empregamos un idioma, eh normalmente non nos queda, non nos quedamos na linguaxe xa está, senón non, afondamos aí, pois eh pois en autores, en poetas, en escritores, en non, en moitísimas cousas que que teñen, pois pues eso, a lingua detrás que calquer calquera lingua. O sea, ten unha idiosincrasia detrás, unha cultura, non que tamén é algo que te vai a enriquecer. Entón, pois, iso. E que precisamente eh, unha das cousas que máis me chamou da atención de Nai foi a letra, non cando escoitei mm. con calma e porque non é unha canción sinxela de oír de primeiras, non é, pois, pues, eh, sí, querote e claro, sí. morro de dor, porque non estás aquí. O sea, é unha canción que ten unha profundidade e unha complexidade e cando por fin a comprendín, dixen, jolín, pero se abela moito que era a súa terra, non? Sí, a verdade é que eu como que sinto que son como unha extensión, a verdade, non? Entón, eh, fastidiame moito cando a lastiman, eh, de calquer xeito, non? Xa se xa, xa... Eh, pues, lastimando a lingua ou lastimando o que o chamonai que pues, toda a natureza e todo, toda a contorna que temos que é moi importante eh, e, e todas as autoras e toda a xente non que vive arredor eh, con esta terra. Entón, pois é un sentimento que, además, esa comecei a escribila cando estaba dentro da academia, se tamén por esa, non, esa ruptura de... De repente, eh, non? De estar aquí e claro. verte noutro mundo totalmente diferente. Exactamente, e, limitada non de poder eh, disfrutar de, de todo isto. E o mellor expresarte tamén na tua lingua. Correcto. Entón, eh, pois sí, a verdade é que... Eu, Sempre digo así, é como que vos pues, síntome como unha extensión de que debemos respetala, sabes? Porque que además, o sea, permítenos vivir aquí, o sea, que creo que eso xa é bastante. Home, sí, claro que sí que é, pero a verdade é que sí que foi un dos temas que máis me marcou, porque estuve escoitando todos con, con detemento xa fai tempo, non é cuestión de agora, e, e sí que é un tema co que incluso moita xente se pode sentir identificada, non? De que falas, Nai, exactamente? Sí, a ver, eh, Nai eh, representa eso, principalmente a terra, pero especificamente a Galicia, eh, pois iso, fala de, de todos os potenciais que temos eh, e os daños, vos pois eso, o dano que lle facemos, pois eh, contaminando mares, queimando montes, non cuidando os montes como temos que cuidalos, eh, non valorando o que falamos antes culturalmente todo o que temos aquí, mmm, Porque está, está ben coñecer eh, todo, eu, eu sempre direi que canta máis diversidade, canta máis cousas coñezcamos, mellor, pero tamén antes de sair igual temos que mirar no, dentro de como con un mesmo pois antes de de dicir como son os demais temos que mirar non como somos nos mesmos entón, nai é pois, un pouco así Que máis é o que lle doe a Xabela Ramil do que está pasando agora mesmo no mundo? Que máis é o que... Pff, madre mía, que son unha persoa que me doi moitas <laughs> cousas É verdade, é verdade Eu ponho as noticias e eh, choro facilmente Entón moitas veces xa digo, apago Porque Bueno, pois aquí, en Galicia, que é o que máis chedo é do que está pasando en Galicia agora mesmo? Agora mesmo, pois eh, gustaríame que que, to, que tomáramos un camiño máis ecolóxico, a verdade. Temos moita industria eh, que está caendo, que obviamente eh, non debe caer eh, por os traballadores, pero creo que tamén temos que pensar en reorganizarnos todos como comunidade, e dicir, vivir de outro xeito. Que interesante. Así, deixo caer, eh, caer un político. Eh? A ver, claro, ahora, ahora hai que organizalo porque claro. a, a intención é moi boa, pero claro. sí que é complexo, non? A ver, eu dedico ¿no? De a música, tampouco podo facer Ti podes, comp compo podes compoñer as bandas sonoras para as campañas deste de novo partido político que busque esta bueno, bueno, esta no, unidade no esta. política. Eh? Bueno, nunca se sabe, a ver, sabe, te... diría a ti que, que ibas a acabar en OT. Tamén, verdade, sí, para que digo nada, verdade. no, a ver, é verdade es que sempre foi unha persoa bastante activa a nivel comunitario, o sea, de feito montamos unha asociación cultural ali na aldea, comezamos un festival ali que non era nada fácil. E como se chamaba? A ver, contanos máis ese festival. Festival Turuxo. O maravilloso. Aturuxo, maravilloso. Maravilloso, bravos. Mm, sí, en Bravos. sí, en Bravos Ourol. Exactamente, a, bravos, vai ourol. Xunto, bravos Vai todo xunto, Bravos Pois, pues, si pues, sí, sempre foi como unha persoa bastante emprendedora, tamén porque meus pais... son pues, activos e dinámicos, activos, proactivos. Intentaronme de sempre pois pues, que, que, A ver, está ben eh identificar as faltas, pero está moi ben e dicir, pois vou facer algo, non para que non falte estas cousas. Entón eh pois sempre foi unha emprendedora Bastante. Ver, son, son una mujer emprendedora. <laughs> ¿Cale? Entonces, tenemos un grupo que se, llama, que se llama Mujeres Emprendedoras. Pero Mujeres Emprendedoras están muy gastado eso, vela no, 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 Todas no. somos Mujeres Emprendedoras porque todas, mira, estudiamos, atendemos 50.000 movidas, sí, algunas, es algunas tenemos fillos, otras tenemos que hacer de comer, de cenar, sí. de... Todas eso somos verdad, mulleres eso emprendedoras. A verdad é que mira. sí que é algo que, que, sobre todo no confinamento, puxose, debería de ter... Puxose no. Non no sí. se puxo nada en valor. Bueno, por esa parte, que, por suposto. Tiña que poñerse en valor máis a... a, a o puzzle que tivemos que facer moitas de nós, sí, eh, vale. moitas das mulleres por, por seguir eh, mantendo un ritmo de vida normal e, e, e poder eh, rendir en cada un dos aspectos da nosa vida non como sí. nais, como profesionais, etc. Que tamén se puxa aí un pouco eso que diste, o ritmo de vida normal Non, por favor que acabe pronto ya. Esto, no, no, morremos. A este paso morremos todas por eso, jóvenes. Por eso, y, eso, había que poñelo ahí a palestra, a analizar sí. ese, ese, ritmo de vida normal. Bueno, cale o teu próximo logro, Sabela. Si agora poideras decir, eh, pecha os ollos, si aquí queda no aire un desecho que se cumpla, cal sería? A ver, o meu desexo a a e medio prazo, sen dúbida direite que podes facer unha xira, porque levo moito tempo sen sen tocar e cantar en directo, e faltame porque mm, necesito como ese, pues ese feedback, non, de de saber que tamén que o que estou facendo pois pues, chega, non? Pero de, de, en directo, vaya, non só que as escoitas que Que los números pues están bien, pero a mí no me nutren. A ¿no? redes, o sea, sí. Alma, claro. eso, eso es para que apuntedes. Vale, <laughs> la próxima vez que Isabela tenga un concierto, por favor... Facede o posible por ir, por porque ir. sí que é certo que os artistas, por moi bonito que se vexa o retorno que podemos imaginar que ten o mundo das redes, as redes son mentira. Non é que non este ela detrás de cada unha das mm. eh, respostas que vos están dando, pero o artista non ten a sensación de estar falando con alguén tan xible. É maravilloso ter a toda esta xente aquí hoxe, todas estas mulleres super poderosas pues sí. e, e, algún home poderoso tamén eh? non quero dicir nada pero me son moita muller e eu veñome moi arriba e a verdade é que sí que os artistas precisan que estedes aí dándolle ese mimo e ese calor e ese apoio porque é do que vos alimentades non? Sí, eh, e sobre todo tamén para para tamén sentir que estou coidando eu a que me escoita porque é certo que a través das redes sabes non o bueno, eu non o sinto así, non creo que é un directo, como que, bueno, pois dicir unhas palabras, mirala, eu eh, miralo, entón, para min como que me quedo máis tranquila. Si, sí, non é ese, esa caloriña que, sí. que podemos ter, aínda que sexa agora sí. con máscara e con esas condicionantes. Sabela, imos ir rematando e eu preparei unha frase que quero que ti me completes, vale? Vale. Ben, eu ten, vou a lela porque senón seguro que a digo mal. Eu pensei, despois de analizar todo o que estive lendo para facer a entrevista, que Sabela Ramil foi para o galego o empoderamento, a frescura e a fouteza. E o galego é para Sabela Ramil? Pois eh, a miña identidade, diría. Ni máis ni menos. Ni máis ni menos. Sí, señor. <laughs> Bueno, Isabela, un placer charlar este ratiño contigo. Gracias. gracias a todos por Me estar preocupes. aquí y por por eso, por decidirvos a a vir a coñecer un poquíño máis a Isabela de fondo e vémonos no próximo concerto dela, de ¿vale? Todos aí sí. a a asistir e <laughs> a gritarlle moito. Gracias por estar aquí. Moitas gracias, de verdade.